asesor, que pues, é unha persona, un activista do sindicalismo, pero especialmente da seguridade laboral, que Anxo da CIGA, que o delegado de, sempre destaca como en tempos, digamos, de moita de máis contiosos, por decirlo de alguna maneira, había actividades relacionadas coa prevención de riscos en todas partes, congresos, como a día de hoxe, pois, máis alado do papel da propia administración e das empresas, actividades como estas solo se mantenían en Ourense. Entón, isto porque, gracias ao esforzo de todo o comité asesor, no que están integradas numerosas entidades, as principais, digamos, estamos aquí representadas, co apoio da Xunta de Galicia, especialmente da Secretaría Xeral do Emprego, pero tamén de emerxencias, pues, que se poida levar a cabo esas actividades que despois concretan os compañeiros do ISGA, a Confederación de Empresarios, que desde o momento número 1 liderou con Expo Ourense esta acción, pero faltan moitos máis aquí, que son os que co seu voluntarismo ponen en marcha públicos nos que, e os temas novedosos que se van tocar